Aínda era eu un estudante cando se criou no meu maxín a idea de facer un cabezudo. E como na mocidade todo semella ledo e facedeiro, busquei ao tipo máis laído da vila para que todos os veciños escachasen de risa, sen facerme cargo da miña falla de caridade. Traballei de firme para rematar a obra, que xa era sonada polo meu creto de mañoso e xa figuraba en letras de molde no programa de festas. E chegou o día. Na praza non collía unha agulla. No adro da igrexa un rapaz toco portaba un feixe de foguetes debaixo do brazo e o fogueteiro sopraba na mecha, agardando a primeira badalada das 12. De súpeto, tanxeron os sinos, estalaron os foguetes e unha ben afinada banda rompeu a tocar. A cousa xa non tiña remedio. Saíu o meu cabezudo e no mesmo intre a xente escachou a rir, como facía nas comedias dos titiriteiros. "É peito de lobo! É peito de lobo!" E entón, nun curruncho da praza xurdiron chíos ferintes de mulleres que non daban ata afegado un horneo que chegou a min como un tremer de terra. Era peito de lobo que quería esnaquizarnos, ao cabezudo e máis a min. Co medo que papei non puiden engorentar o carneiro da festa. A cousa non era para menos. Peito de lobo nunca quixo poñerlle man aos fillos por medo de romperlle os osos. E contan que unha vez, querendo botar un barco ao mar, afundiulle o costal co lombo. Era moito home para min, que xa me sentía desfarangullado nas súas poutas de ferro. No remate da comida, e cando a miña nai comezaba a dar grazas a Deus por tanto ben como nos dera, velaí aparece diante de min a muller de peito de lobo. "Pois eu véñolle dicir que se garde do meu home. Vostede é o pecado, señor. Eu xa lle preguntei: 'Pero ti, home, onde te puxeches para que che tirase tan ben?' E o probe non fai máis que repetir: 'As espullas heillas dar eu a el.' Porque mire, señor, o que máis o magoou foi que lle mitase as espullas do nariz." Aquela tarde limpei as espullas do nariz do cabezudo. Peito de lobo, preso na casa pola súa muller e polo medo de matar a un home, acochouse cedo, ollando dende o leito como os foguetes de luces tinguían de prata, ouro, verde e rosa as paredes encaleadas, escoitando o son esvaído da música e o estourar dos fogos, e canso de bulir no seu leito, quedou dormido como un santo. Pasaron meses e un bo día atopeime con Peito de Lobo no peirán da ribeira. En canto puxo os ollos en min, virouse de costas e chantou a mirada no mar. E xulgando que xa non quería comerme os angumiños, arrisqueime a falarlle. E así, despois dunha leira raposeira, quedamos como amigos. No segundo ano, Peito de Lobo apañou tal carpanta de anís escarchado que bailou co cabezudo na praza e dáballe bicos e apertas e chamáballe meu irmanciño. No terceiro ano, saíu o cabezudo con espullas no nariz, cousa que fixen por mandado do mesmo Peito de Lobo. Dende entón, o meu amigo considerouse un pouco inmortalizado. Fuxiron os anos e fuxiron as sardiñas para os xeiteiros. Peito de Lobo envelleceu de tempo e de fame. As festas viñeron a menos como os quiñóns dos mariñeiros, mais o cabezudo aínda saía, un pouco estragado polos tratos ruíns que lle daba o San Cristán. Hai 2 anos estaba un forasteiro ollando o cabezudo, con ese ollar dos que van ás festas e non se divirten, cando Peito de Lobo se achegou a el e, paseniñamente, e dándolle co cóbado deitou quediño na súa orella: "Fíxese no cabezudo e repare en min. O cabezudo son eu." Como se nacese destinado a ser unha grande cabeza de cartón, Peito de Lobo ollaba no cabezudo a súa forteza pasada, a súa esvaída popularidade. O cabezudo non volveu saír. O San Cristán puxo enriba da cabeza de cartón o tombo dos defuntos e coa humidade do inverno aplacouse e quedou esmagada. Peito de Lobo tampouco volveu saír. Un aire de felesía deixou no tolleito e cómpre dicirvos que lle deu o mal no mesmo intre en que o cabezudo foi vencido polo tombo. O ano derradeiro que pasei diante da casa de Peito de Lobo, que tristura me deu. Estaba no balcón, Sentado, semellante a un monifate de farrapos, encostado no corpo vivo da súa compañeira. De pasada, saudeino con agarimo. Peito de Lobo miroume con ollos de peixe podre e a súa muller díxome con bágoas nos ollos: «Alá foi o cabezudo, señor».